decía un compañero meu, isto é como cando ti na túa casa organizas o día da festa, o día grande de festa, e organizas ti. Sempre intentas facer o que lle gusta aos teus invitados. Unha vez que entras no Camiño de Santiago, xa toda a zona sombría, pasas ao lado dos albergues, e que é todo, non se pode destacar un trociño, Leboreiro, Furelos, aquí onde estamos ahora mismo, é todo moi chulo. Cuidados hasta os últimos detalles, e supoño que esos corredores e as corredoras tamén se agradece, por suposto, non? E despois o entorno que é enormemente especial. Empezaron con 300 participantes e co boca a boca eu creo que o que empezou repiteu casi todo o mundo, e cada ano máis, hasta este ano que puxeron 750 e eu mismo casi quedo fora porque acabáronse moi rápido as prazas. Está calificada como a mellor media maratón de España. É un pouco todo unha suma de elementos que a fan super especial. Tú si collemos aquí, en vez de 750, dicimos, bueno, carreira aberta. Estou seguro que este ano andaríamos polas 1200 sin problema, pero casi é mellor telo limitado para que dende o primeiro hasta o último tuercebotas se sinta especial aquí. Público animando, os gaiteiros, despois música, para un corredor a verdade é que ve moi ben, porque o sufrimento se leva moito mellor. Cuando vas así ya en plan de, va, no puedo más, pues ves a la gente animando y te dices, tú va, venga, otro poquito. Esta é unha carreira que ten unha organización 5 estrelas, está moi ben organizada, é unha carreira que nós atletas sentimos un trato enorme. A verdade é que isto vai a máis que a organización o merece, porque, bueno, chegar á meta e ter todo este tinglao de habituallamientos e de todo, isto é unha maravilla. Es diferente, hay que hacerla, esta carrera hay que vivirla.